Bo día a todos e a todas, benvidos a Bibliocervo. Estou encantada de darvos a benvida a este novo curso escolar. Como sabedes, a nosa biblioteca está chea de proxectos fascinantes e un dos máis importantes deste curso é Cada pica gota, o xerme da ciencia e a natureza. Este proxecto levarános a traballar sobre diferentes eidos, como a auga na natureza como fonte de vida, a vida activa e saudable, a sostibilidade, a inclusión e a educación emocional, entre outros. Pero, sobre todo, hai algo moi importante que quero compartir con vos. A través deste proxecto necesito da vosa axuda para concienciar a toda a comunidade educativa sobre a importancia de facer un uso responsable da auga. Sabedes que a auga non é un recurso inesgotable, verdade? Temos que aprender a coidala e usala con sentidiño para que todos poidamos disfrutar dela no futuro. Xuntos contribuiremos á adquisición dos Obxectivos de Desenvolvemento Sostible da Axenda 2030 e o coidado do noso planeta. E sabedes que cada un de vós ten un papel protagonista nisto, porque cada pico conta. Hoxe, 24 de outubro, celebramos o Día das Bibliotecas Escolares, unha data moi especial elixida para lembrar a importancia que teñen as bibliotecas como espazos de aprendizaxe, de liberdade e de encontro coa lectura. Esta data foi elixida en 1997 para conmemorar o incendio da Biblioteca de Sarajevo durante a Guerra dos Balcáns, recordándonos que debemos coidar e protexer estes espazos. E como hoxe é un día especial, gostaríame presentarvos a nova sección de A frase galega da semana é: todos os ventres poderedes participar nun mini programa de radio onde escolleredes unha frase galega do corcho da biblioteca, explicades o seu significado e compartides con todos o valor e a riqueza da nosa lingua. Sonan os frases como "hecho que hai" ou "é listo como un gallo"? Pois aquí aprenderemos moitas máis, porque o Cole de Cervo fala galego. Tamén estou moi emocionada por recordarvos que a partir de hoxe a biblioteca abre no tempo de lecer. A partir de agora, cada día da semana, teredes actividades emocionantes. Ademais dos préstamos e devolucións que se poderá facer no tempo de lecer, os luns haberá os clubs de lectoras, os martes serán de obradoiros, os mércores polos creativos e biblioteca creativa, os xoves de contos e os ventres de radio. E sigo vos anunciando, porque a partir de hoxe levaredes as mochilas viaxeiras. Estas comenzan a rolar polas vosas casas. Están cheas de libros e sorpresas. Este ano, ademais, incorporamos un libro de teatro, porque o lema das bibliotecas escolares deste curso é Biblioteca Escolar á Escena. Cada curso collerá a súa mochila ao finalizar este acto para que poidades comezar a disfrutar da lectura en familia. E non me podo esquecer de darlle a benvida a todo o novo alumnado que se incorporou este curso no Cole de Cervo e así entregarvos os carnés que vos identifican como usuarios e usuarias oficiais de Bibliocervo. Así que alumnado de 3 anos e aqueles que se incorporaron ao cole este curso, vide por aquí que vos dou os carnés. E antes de rematar, quero presentarvos os meus axudantes. Por favor, poñedevos de pés e dadelle un aplauso a todos eles, porque xa levan vindo uns días á biblioteca no tempo de lecer para poñela a punto. Grazas a eles, todo está preparado para que poidades comezar e gozar deste espazo. E xa sabedes, Bibliocervo é o lugar para descubrir, imaginar e crear. A partir de hoxe, quedades todos e todas convidados a explorar, ler e compartir momentos únicos na nosa biblioteca. Grazas por estar aquí e que este curso estea cheo de aventuras lectoras. Bicos e apertas, amoreas!